You are killing me and everything you love about me. You're making it harder and harder and harder on me. And you ain't telling me much that you love me anymore. Well, I don't know. Before I leave, then I drag you in with me, and you just can't seem to take it anymore. And so you're killing me. Saúdos e benvidos ao noveno ciclocross Concello de Maceda, Copa Deputación de Ourense, 11ª e última xornada puntuable da Copa Galicia 2016, despois de percorrer durante 2 meses e medio as 4 provincias. A segunda edición do certame autonómico baixaba o pano en terras ourensás, no circuito ao carón do Castelo. No día de Noiteboa, que amenceu con néboa, 170 corredores participaron na cita organizada polo Clube Ciclista Maceda. Os máis pequenos, os ciclistas en idade alevín e infantil, que disputan a proba de promoción, foron os máis madrugadores en rodar polos 2,5 km dun trazado con todos os elementos típicos desta modalidade e que remata picando para arriba nesta rampla final. As carreiras da Copa Galicia comezaban con Carlos Canal do Maceda e Mario Fernández do Rosal xogándose o triunfo no ranking cadete. O representante do conxunto anfitrión saía como un cohete e obrigado a remontar unha diferenza de 38 puntos para facerse co título. Canal tensaba a corda e os nervios pasábanlle factura a Mario Fernández, que sufría esta aparatosa caída sen maiores consecuencias. Outro líder, Manuel Armada, defendía o seu mallot de primeiro Máster 40, gozaba dunha marxe de 70 puntos sobre o segundo clasificado, polo que un terceiro posto bastaballe para asegurar o campeonato. No medio da néboa entraban en liza os Máster 50-60 con Javier de la Fuente do Betanzos como gañador matemático da Seral, e esta primeira quenda completaban as cadetes coa renda de 40 puntos de vantaxe de Andrea García sobre a local Noel Asá. Os corredores do Academia Postal Action MMR de Maceda ían polo dobrete nos cadetes. Na proba masculina, o líder Mario Fernández non podía botarlle a luva a Carlos Canal. Aínda así, o segundo posto era suficiente para do Rosal, pero a súa roda tiña ameaza de Jorge Fernández do Coruxo. Nos Máster 40, Armada controlaba vestido de líder o cuarteto cabeceiro, formado por Agra da Fundación Óscar Pereiro, Saborido do Compostelano e Ñaca dos Muchas Carnes Parente. O duelo no Máster 50-60 establecíase pola vitoria entre o portador do mallot da Copa, Javier de la Fuente, e Antonio González do Salvaterra. Na loita pola clasificación será el cadete feminina, Noel Asá, segunda clasificada, pasaba o ataque. Carla Fernández do Redondela e Aida García quedaban facendo de ponte. En a cuarta posición, a líder Andrea García empezaba a despedirse das súas opcións de título. Boaba Canal e Mario Fernández acariciaba a Copa Cadete despois de soltar a Jorge Fernández, que foi atrapado por Borja Lorenzo da Fundación Óscar Pereiro. Nos Máster 40, Ñaca, Armada e Saborido deixaban atrás momentáneamente a Agra e a Guillermo Álvarez, que viña en progresión o corredor do Fornelos. En os Máster 50-60, de la Fuente poñía terra de por medio respecto a Tucho González. A Noel Asá nas cadetes presentábaselle un problema coa chegada a súa altura de Carla Fernández. O que resultaba inalcanzable era Carlos Canal. O limiao corría no circuito do seu clube e estaba ofrecendo un recital. 2 minutos de vantaxe sobre Mario Fernández, a quen o segundo posto lle garantía a coroa autonómica. O título tamén estaba cada vez máis cerca para Armada nos Máster 40. O da Asociación Galega de Ciclistas quería rubricalo cunha vitoria. A súa estela seguía a Ñaca e dende atrás aparecía Guillermo Álvarez. Batalla a 3 bandas para xogarse a vitoria no circuito do Castelo. Non levantaba o pé do acelerador o cadete Carlos Canal, dominador absoluto na primeira metade desta temporada, pero que se topou coa regularidade de Mario Fernández.
o do Rosal aferrábase a segunda posición. O líder non se podía relaxar porque a medio minuto del viña por detrás Roy López, o ciclista da Fundación Óscar Pereiro. Novidades nos Máster 40 con Guillermo Álvarez en cabeza e o líder Armada cedendo uns metros. E achegámonos ao desenlace da carreira cadete con Canal a piques de darlle a primeira alegría ao clube anfitrión, o do Maceda, e asinar o seu sétimo triunfo nesta Copa Galicia, pero non resultaba suficiente para desbancar do primeiro posto a Mario Fernández. O rosaleiro celebraba o título co seu mallot de líder. A clasificación xeral que sí ia ser para a Academia Postal Action MMR era cadete feminina, Noela Sá vencía e o cuarto posto de Andrea García permitíalle rematar primeira na xeral. Restaban por resolverse as probas dos Máster nos 40, boas pernas de Guillermo Álvarez, o do Fornelos por diante de Manuel Armada. En los Máster 50-60 continuaba dominando De la Fuente sobre Tucho González. O do Betanzos festexaba a súa sexta vitoria nesta campaña. Mais axustado foi o final nos Máster 40 e con 14 segundos de marxe, un eufórico Guillermo Álvarez erguía os brazos na liña de meta de Maceda, onde Manuel Armada ratificaba o seu éxito na xeral da Copa Galicia. A primeira quenda ímonos a segunda co arranque dos Máster 30, categoría na que Andrés Calvete do Cambre tiña todo o favor para facerse co título. Na liña de saída Isabel Castro de Siré Duarte, o tándem familiar do Fornelos, que chegaba coa clasificación Elite Sub-23 de mulleres sentenciada, e a terceira carreira que botaba a andar era Junior femenina, sen Sara Trigo, que xa se proclamara campioa. Como foi a tónica habitual da Copa, o tándem do Cambre Renault Caeiro rachaba a carreira Máster 30 dende o principio, Luciano Carretero segundo na xeral e Calvete o líder con 80 puntos de vantaxe. A Sub-23 de Siré Duarte era máis rápida no inicio da carreira a raíña feminina e a súa nai Isabel Castro indo de menos a máis. A líder elite absoluta que na anterior xornada xa se garantira o triunfo na xeral. Por detrás das dúas do Fornelos, María Jesús Barro rodaba en terceira posición. Nas juniors, o ritmo marcado pola zamorana Sara Justo era demasiado exixente para o resto. Unha das súas perseguidoras era Marta Vila, do Fornelos. Zona de obstáculos para Desiré Duarte, coa súa nai Isabel Castro a piques de alcanzala. Nas 10 probas anteriores deste certame, as dúas ciclistas do Fornelos só cederon unha victoria. Carón do Castelo de Maceda, construído no século XI, temos en acción a primeira junior, Sara Justo, a corredora do Bioracer EK. E apurando ao máximo nestas escaleiras o líder Máster 30, Andrés Calvete, e o seu compañeiro de equipo, Lucho Carretero. Eles non permitiron ao longo de toda a Copa que ninguén máis apuntara un triunfo. Nas últimas carreiras, Carretero, que estaba ofrecendo mellores sensacións que Calvete, pero nas primeiras voltas o circuito ourensá era o líder que marcaba o paso. Cambio de papéis entre as mulleres, con Isabel Castro adiantando a Desiré Duarte. O motor diésel da nai que empezaba a dobregar a explosividade da filla. En as juniors continuaba o seu Sara Justo, acadando unha vantaxe próximo a minuto sobre Carlota Cañamero do Coruxo. Troco de decoración nos Máster 30, agora ritmo elixía o Carretero, e o segundo clasificado na xeral ia sacar de punto o seu compañeiro do Cambre Calvete xusto neste intre, e marchabas en solitario. Outra distancia que se ia ampliando era de Desiré Duarte e Isabel Castro. A vencedora da xeral elite e absoluta non agardaba pola súa filla, con Barros en terceira posición. Escaleiras para a Pontarea Castro, gañadora de 6 xornadas neste certame, e 3 son os triunfos que acumulou Duarte. Ainda non se entrara na última volta e as 3 carreiras desta segunda quenda xa estaban prácticamente decididas. O ataque de Carretero foi letal e Calvete cedera medio minuto. Reparto de éxitos nos Máster 30 para o conxunto coruñés do Cambre Renault Caeiro, triunfo en Maceda, o quinto da temporada na súa conta particular para Lucho Carretero, e co segundo posto Andrés Calvete certificaba o seu triunfo na xeral. Nas juniors, de principio a fin, Sara Justo non deu opción. A zamorana, vencedora a xornada anterior no Porriño, repetía en Maceda, onde a segunda praza ya correspondía a Carlota Cañamero. En as elites Sub-23, Desiré Duarte pasaba pola zona de obstáculos, que superara un minuto antes a súa nai Isabel Castro. A experimentada ciclista do Fornelos
ponía guinda unha espectacular Copa Galicia imponiéndose en Maceda un tempo de 44 minutos 7 segundos, dobrete familiar, coa sub-23 Duarte rematando segunda. E a esta xornada de ciclocross en Noiteboa quedabanlle dúas carreiras. Na elite sub-23 unha das grandes atraccións era Óscar Pereiro, mentres que na xeral Mauro González partía con 80 puntos de vantaxe sobre o seu compañeiro Samuel González. Os dous corredores do Salvaterra, era Samuel quen arrancaba con máis forza na costa inicial. En os juniors, explosiva posta en escena de Iván Feijó. Na clasificación xeral, Pablo Álvarez do Cambre, que partía con 10 puntos de marxe sobre Jorge Suárez do Cidade de Lugo. Elite sub-23, non se baixa da bicicleta Samuel González, encabezando o primeiro grupo. Aí temos o paso de Óscar Pereiro, amosando a súa clase na zona de obstáculos. E Samuel que tiraba forte para seleccionar a cabeza de carreira, con problemas Darío Otero do compostelano. Samuel González, vencedor das últimas 5 xornadas, destrozando a carreira raíña masculina. Nos juniors, Iván Feijó corría no circuito do seu clube, do Academia Postal Action MMR de Maceda. Corredor que está acostumado a participar en probas do calendario estatal e internacional. Oitavo a pasada temporada no Mundial de Zolder na categoría junior. E diante do Castelo marcaba as diferencias. Tamén quería facelo Samuel González, pero a súa roda e a Mauro González e Raúl Fernández do Fornelos, os tres máis fortes na categoría elite sub-23. Intentaban despegarse do resto por detrás. Achegábase Daniel López Parada, o ciclista profesional en estrada do Burgos BH. A continuación, Adrián Valverde, Darío Otero e Óscar Pereiro. E a punto de chegar a súa roda, aí está Paulo González. Iván Feijó cun ritmo espectacular, marcando incluso mellores parciais cos elites sub-23. Unha carreira na que continuaba asumindo o protagonismo Samuel González con Mauro e Raúl, e cada vez máis preto deles Daniel López Parada. Por detrás viña de menos a máis Adrián Valverde, a piques de soltar a Darío Otero, e Pereiro continuaba na séptima posición. Asumía agora a cabeza do terceto Mauro González, o líder que deste xeito estaba sentenciando o seu triunfo na xeral da Copa Galicia, na zona de subida ao Castelo, con Samuel e Raúl Fernández. O ritmo do corredor do Salvaterra, xunto ao seu compañeiro de equipo Samuel González e Raúl Fernández. E aí vemos o cerca que estaba de contactar Daniel López Parada e Iván Feijó, ampliando a súa diferencia nos juniors respecto a Guillermo García, mentres que por detrás se libraba a loita pola xeral. Os elites sub-23, novo acelerón nesta ocasión de Samuel González, o corredor máis en forma no ciclocross galego, que chegaba a Maceda tentando conseguir a súa sexta victoria consecutiva na Copa Galicia. Raúl Fernández unha vez máis en inferioridade, o corredor do Fornelos, respecto aos dous representantes do Salvaterra. Clase de Óscar Pereiro, que no seu día foi campeón de España nesta modalidade. E o futuro desta especialidade que Iván Feijó, tremenda a súa subida de escaleiras a toda velocidade, sen baixarse da bicicleta unha vez máis. Samuel González na cabeza de carreira elite sub-23, o corredor vigués. Samuel González, que se perdeu as primeiras carreiras da temporada por mor dunha operación no seu xeonllo. Por detrás, entre os perseguidores, Darío Otero, que se descolgaba de Adrián Valverde, do gañador da Copa Galicia o pasado ano. E Iván Feijó continuaba co seu recital nos juniors, con case 2 minutos de vantaxe sobre o seu compañeiro Abel Franco e sobre Guillermo García, o terceto elite sub-23, que desta vez comandaba Raúl Fernández. Pasaba a ataque o corredor sub-23 do Fornelos, poñéndose de enriba da súa bicicleta e a súa roda Samuel e Mauro. A máis de medio minuto situábanse Adrián Valverde e Daniel López Parada. Os juniors Iván Feijó na zona de obstáculos, aproveitando esta carreira para preparar o campeonato autonómico da seguinte semana e o campeonato estatal.
no quiere ser un dos grandes favoritos a victoria o corredor de Allariz. Cambio de ritmo de Mauro González, respondiendo Raúl Fernández e Samuel González, por detrás xuntos Valverde e López Parada e Iván Feijó chegando á liña de meta, sumando a vitoria na proba organizada polo seu club Polo Maceda. A segunda praza para Guillermo Álvarez, o corredor do Marín, terceiro Abel Franco, tamén do Maceda, e en cuarta posición, adxudicándose a Copa Galicia, Pablo Álvarez do Cambre Renault Caeiro. Última volta para os elites sub-23 e o ataque que ia facer dano era o de Mauro González, o líder absoluto, o líder elite que se marchaba por diante. A súa persecución asumía Raúl Fernández en un desenlace de infarto. Mauro González ia ser superado xusto na liña de meta por Samuel González, que se adxudicaba a sexta victoria consecutiva, o triunfo do vigués. Terceira posición para Raúl Fernández, cuarto Daniel López Parada, e deste xeito remataba a Copa Galicia 2016. Os seus protagonistas facían balance. Retomar sensacións, grandes recordos que tiña de hai moitísimos anos. A verdad que foi unha experiencia moi bonita, non? Porque aquí estás mirando que nun circuito de ciclocross non vale o currículo, non vale o pasado. E ao final aquí o máis bonito é disfrutar, cada un vai no seu lugar, e a verdade é que teño un poquinho de pena non poder facer a Copa inteira despois da caída de Narón ese mes que estuve parado, pero a verdade é que disfruto cada día que fago ciclocross. Todos os circuitos me gustaron, menos de Santiago, que me saliu mal, que non me gustaba, cruzouseme aí, pero bueno, foi eu que sei, nunca pensei que iba a chegar aquí. E este ano, bueno, sí que entrenen a mellor, sí que me encontré con mellores sensacións, pero creo que todas as carreras non vai sendo dun cuarto posto, entre primeiro e cuarto, todos aí segundo, terceiro, bueno, as 3 vitorias, moi contento, sobre todo coa regularidade. Estamos no podio con Borja, un dos grandes campións nesta Copa Galicia. En la categoría Elite Sub-23 femenina, Isabel Castro na Máster 50-60, Javier de la Fuente, Máster 40, Guillermo Álvarez, los Máster 30, o triunfo de Lucho Carretero, Noel Asá, vencedora nos cadetes, Carlos Canal, Sara Justo, triunfadora junior, los junior masculinos, a vitoria de Iván Feijó, esa na proba raíña, o primeiro elite Mauro González, e a primeira posición en sub-23, e triunfo absoluto para Samuel González. Momento para coroar os gañadores da Copa Galicia: Isabel Castro en elite sub-23, Javier de la Fuente nos Máster 50-60, Manuel Armada nos 40, nos Máster 30, Andrés Calvete, gañador cadete Mario Fernández do Rosal, nas juniors Sara Trigo do Cidade de Lugo, nos juniors Pablo Álvarez do Cambre Renault Caeiro, mellor sub-23 Samuel González, e o líder elite e absoluto Mauro González. Por último, a vencedora sub-23 de Siré Duarte. E con todos os gañadores no podio rematou a Copa Galicia 2016. Moitas gracias pola súa atención durante estas 11 xornadas e ata vindeiras citas co mundo do ciclismo. We're just getting started. Llegada